De xeito anónimo tamén colaborades e estades aquí hoxe pois patrocinando ese rally, non? Bueno, a verdade é que é unha segunda edición, falaba aquí Víctor ahora que as primeiras son as máis difíciles. Bueno, pois non debeu ser tanto porque efectivamente, como decía Violeta tamén da Comunidade de Montes, pois foi a primeira edición, ou sexa que empezamos ben. A verdade é que gusto ver tanto Figueiró como Tomiño cheo de xente, un montón de persoas aficionadas ao rally e de todo o Concello de Tomiño. E telos aquí durante un fin de territorio do noso concello e, bueno, pois da economía local, como non, non? Por eso este segundo rally é un reto organizalo. Aquí estamos dende o Concello de Tomiño tamén neste rally e tamén do Concello agradecer especialmente, por suposto, a Policía Local e a Protección Civil que estuveron todo o fin de semana tamén pendientes de participación. Entón, bueno, nada máis pola miña parte, solo darvos a benvida, eu voulle pasar a palabra ahora a Lete e logo non sei como tedes organizados os turnos de intervencións. Sí? No? Sí. Vamos ver. Bueno, en todo caso podemos cerrar a Lete que nos diga algo aí o presidente da escudería de como, Moi ben. como leva. Moi ben. Pois veña. Vamos seguindo, tú fas de maestro de ceremonias e vas pasando a palabra, se te parece. Sí, vale? Moi ben. Buenos días a todos, gracias por estar aquí, e agradecerlle ás autoridades, agradecerlle, bueno, agradecérvolo a todos, en especial a Figueiras, que nos está colaborando e axudando moitísimo neste traballo. Nada, pouco máis hai que decir. Vamos a intentar facelo igual, incluso mellorando, igual co ano pasado. Dar, como digo eu, a facer pouco ruido fora da carreira. Nada, nada máis por este tema. Gracias a todos, a todas as autoridades, a Comunidade de Montes, o Ayuntamiento, a todo o mundo que está aquí por brindarnos esta oportunidade. Gracias. Eu creo que ahora, con igual sería que nos diga a Comunidade de Montes que significa ou pa eles e cando traballo, sí, con que moral o acollen. Bueno, para a Comunidade de Montes e non só para a Comunidade de Montes, para toda a contorna do Baixo Miño, penso que foi un gran acerto haber feito o que fixemos no ano pasado, non? De feito, desde os bares, os hoteles da zona, estaba todo cheo. E, bueno, foi un acontecimento para Tomiño sobre todo, non? Pois eu penso que quen merece un agradecimento especial, que foi o que levou o peso de todo, foi o amigo Figueiras, é o que levou o peso total. E despois me comentaba fai un rato antes de entrar a señora alcaldesa que, bueno, que as pistas quedaron mellor do que estaban cando iniciamos o rally. Esa parte, penso que quen merece un Tamén é importante. Quen merece un gran bueno, recoñecemento, recoñecemento, que foi que levou tamén o peso das obras de poder, despois de pasar aqueles coches todos a romper os camiños, que quedaron indemnes, quedaron estupendamente, volver a facelo. E de feito, este ano está como patrocinador, precisamente porque nos bota unha man enorme para poder seguir con esta idea que esperemos que se convirta xa en algo. Nada máis. Moitas gracias por estar todos. Si me permites un momentiño, quería ao fío do que fala Víctor, eu quería, bueno, primeiro excusar a presencia do por motivos laborales non pode estar. E logo, bueno, pois quería agradecer en nome da Xunta Rectora da Comunidade de Montes, en o meu nome propio, pois todo o pulo, no?, que lle deu a Figueiró e a todo o Concello e incluso a comarca, me atrevería a decir. O ano pasado todos desexábamos éxitos e desexábamos continuidade, non? Bueno, pois os éxitos chegaron porque foi un rotundo éxito de participación, de público, de organización, ata o punto de que foi premiado como mellor rally na súa modalidade galego, non? Polo tanto, o éxito foi unha realidade e a continuidade pois tamén, porque aquí estamos un ano máis, non? Polo tanto, pouco máis que decir, solo dar as gracias dende a Comunidade de Montes, efectivamente, como decía o compañeiro Víctor, porque polo mimo e polo esmero co que se tratou todas as zonas por onde se percorría a proba, non? Tanto medioambientalmente como patrimonialmente, e a rapidez con que se arranxaron os desperfectos posibles. Se estaba traballando na limpeza e na reconstrucción das pistas, non? Polo tanto, reiterar os parabéns e o agradecemento. Especialmente quero recoñecer a labor de Víctor como compañeiro da Comunidade de Montes, porque dende o minuto un e o está facendo moi ben, non? Para que todos saiban. Así que moitas gracias, Víctor, e longa vida ao Rally Mix Terra Argallo Figueiró. A Fechi, como representante, que foi o que lle tocou andar a pelear as pistas o ano pasado, sendo representante tamén, digamos, un portavoz dos patrocinadores que temos, que gracias a que se posible esta proba, pois a ver que nos comente que pasou con esas excavadoras o ano pasado. Hola, buenos días a todos e a todas. Bueno, é un tema que me gusta, no cual eu participo e con moito orgullo. Entonces este ano esperemos que teñamos unha maior eficacia e ano a ano ir consolidando isto aquí con amigo e que isto salga ben e que funcione todo ben. E sobre todo que veña moita xente ao pueblo. Que isto non perjudica a nadie. E o que dixe que perjudica, non sei, hai que ver, preguntarlle o que. Porque as pistas se romperon, se volveron a reparar e todo está perfecto. E a xente agradecida que vayan a comer, que visiten os hoteles, que queden a dormir e que funcione todo o mundo. Gracias a todos e que siga moitos anos máis. Vale? Vai haber que plantexarse de agilizar os recursos, e xa que uns abren as zanjas, poñemos patatas e outros que tapen, a ver se así polo menos recaudamos algo. Bueno, vamos ahora a ver que nos diga un pouco a experiencia a Protección Civil, que o ano pasado estuvo aí peleando un pouco, a ver que nos comente cal foi a. Bueno, yo personalmente el año pasado no pude estar presente en la primera edición, pero por lo que me han comentado mis compañeros, que han estado el año pasado y que sí que van a estar esta edición también, el rally fue muy concurrido, hubo mucha gente, obviamente mucha gente también es mucho trabajo, pero también es bueno, darle vida al pueblo. Y desde Protección Civil, decir que la organización fue fabulosa, solo tengo buenas palabras de mis compañeros y esperemos que este año también sea así. Ahora o apartado da policía que andar dun lado pa outro a subsanar cousas de última hora. Bos días a todos e a todas. Pois simplemente os feitos están aí, a organización é maravillosa, é certo, e a pesar de que pois este non son moi ben vistos desde un principio, pero o importante é que se faga con responsabilidade e con que lle vamos a dicir nós como se do que é da afluencia do público, da xente que ven, que a veces pois ao mellor son os que fan pois comporta o ben que debería, e, bueno, entonces creo que a nosa función é un pouco eso, estar máis pendiente. que acuden a estes eventos como visitantes, e nada, que todo salga pois como ten que salir, pois ben. Bueno, xa que o nombraron varios, a ver, Figueiras, como será o tema este ano? O tema este ano está moi estresante, empezando por aí. Igual que o pasado, entón. Levar isto adiante complícasenos moi moito, e o equipo humano que temos dentro da escudería pois é pequeno. Estamos facendo tripas corazón, intentamos innovar un pouco, vamos a intentar volver a ser a mellor prueba de Rally Mix, indiscutiblemente, non? A ver se damos salto mundial po ano que vén, creo que estamos propostos. Nada, o dito, agradecervos a todos en general. Non vou a nombrar un por un porque se me acumularía o chollo. Se non isto tamén se vai estender demasiado. O dito, estamos aí traballando duramente, o que si quixera, vou levar os huevos a San Benito e outros a Santa Clara, a ver se non nos chove, porque senón o resto da xente, toda a organización que falta aquí, e se ven un día malo, pois a verdad que o pasan moi mal, a xente mollarase, e nós aí temos que traballar duro. Os pilotos, bueno, teñen que mollarse, pero lévano de outra maneira. Eu tamén son piloto así como se leva, danos igual que chova que faga vento. Nada, quixera volver a tervos a todos, mirando o Rally Mix tamén, se algún se quere apuntar a correr, temos aí o presidente que xa lle fai unha licencia previo pago, lógicamente. Bueno, gustaríamos. De feito, tiña ganas de mirar correr a Chicho, que me dixo que iba a correr, pero cortouse. O sea, bueno, non vos digo máis nada, así vou acabar cun tema. Ahora ao acabar, estades invitados a un pincho que despois desta dura jornada de traballo casi o merecemos, aí no Hotel Nova Colina. Gracias a todos por vir, que todo salga ben. E o dito, pola miña parte, está zanjado. Eu creo que ahora quen podría de comentarnos algo de Lara como responsable da Xunta do apartado de Xuventude, como miras estas probas cara á xuventude? Bueno, bo día a todos e a todas. Saúdo á alcaldesa de Tomiño e ao resto da corporación municipal, membros da comunidade de Montes de Figueiró e demais compañeiros, autoridades. Bueno, eu tive a honra o ano pasado de poder facerse nesa ocasión e a verdade é que foi unha sorpresa ver canta xente había en Figueiró. É dicir, este evento é un evento que conseguiu encher as rúas de Tomiño, senón un evento pois que aporta riqueza cultural e que fai que tantos e tantas persoas veñan a coñecer o noso concello e a nosa comarca do Baixo Miño. Entón, para min, pola parte que me toca como veciña de Tomiño, pois un orgullo que este Rally Mix se consolide aquí no noso concello e como directora xeral de Xuventude, pois sí que é certo que durante moito tempo moitos mozos e mozas se acercaban, sobre todo mozos, teño que dicilo, se acercaban para dicirnos que era unha mágoa, non? Que non se apostase de maneira tan forte polos rallies, polo deporte de motor, e entón para min pois agora é un orgullo ver como se está levando a cabo isto no meu concello, que conta co apoio pois tanto do concello como da Diputación de Pontevedra e por suposto da Xunta de Galicia. Entonces nós seguiremos traballando para que todos os deportes se sintan arroupados e apoiados e sobre todo pois o deporte de motor, como eu sou o Rally Mix Serra do Argallo de Figueiró, que continuaremos seguramente LT non lo podrá despois decir, pero bueno, que seguiremos apoiando este deporte e este evento seguramente moitísimos anos máis. Entonces, pois o dito, un orgullo que isto se siga facendo en Tomiño, que se consolide. Moitísimas gracias a todos polo voso traballo e polo voso apoio. E nada, déixovos con Lete, que seguramente ten moitísimo máis que dicir que a min. Gracias. Sí. No, eu quería a un compañeiro que este ano aforrou bastante en pastillas porque non tuvo que discutir moito comigo ou nada, que é o concejal de deporte Rubén, porque o ano pasado machaqueino, pero bueno, este ano xa está vacunado. Bueno, ano pasado bueno, vou por un pouco o toque sentimental aquí nesta reunión, e é que parece mentira que xa faga ano e medio daquela reunión aquí express pola tarde. Todo isto surxiu e había que dicir ou sí ou no. Pois mira, eu visto hacia atrás, he visto esta. Eu, de alguma maneira, son o que máis trato ca organización, podría dicir diariamente, pero se non é diariamente, moitos días, bueno, pois metíamos, pero a verdade é que se pode dicir que ás veces as decisións hai que tomalas, e se tomou que sí, e saliu todo na primeira edición, bueno, foi todo perfecto, de feito, bueno, a idea era despois da primeira edición valorar se se seguía, se non se seguía. He visto esos premios, he visto o contento que quedou a xente, a vida que tuvo Tomiño nese fin de semana, pois dende o Concello non podíamos dicir outra cousa que sí, vamos. Desde Figueiras, o ano pasado Fernando, que este ano non está metido, pero de algunha maneira sigue andando polo medio, porque senón non estarías aquí, eh? Así que... Vin un pouco no apartado de Encantado, sigo encantado coa organización, porque se alguén está máis preocupado que o Concello, incluso no tema de seguridade, é a propia organización, entonces pa nós iso pois é tranquilidade, seguridade de que é xente seria e que o rally pois vai cumplir todas as medidas que se teñen que cumplir pa precisamente que todo salga ben. E entonces por ese apartado, pois todos os problemas que vayan surxindo, e este ano imos, aunque sea estresante, imos é un orgullo pa min como concelleiro, pero po concello, mellor rally mix de Galiza aquí en Tomiño, se na nosa man está, pois se irá a organización, a Comunidade de Montes e a todos os que día a día, traballadores do concello, a que haxa ese día alí, a que todo este perfecto pa que todo saia ben. Nada, pola nosa parte. No, eu vez, non é como representante da Xunta aquí en Pontevedra, que nos comente. Bueno, pues, bo día a todos. Bo día a todos. Bueno, en representación da Xunta de Galicia vai a falar o secretario xeral do deporte. Eu estou aquí en representación do delegado de Pontevedra, da Xunta de Galicia. Nada, o que quero é felicitar ao Concello por esta iniciativa. A Asociación creo que tamén apoia. Felicitar a todo o equipo, porque vese que estades ben coordinados, que traballades en equipo, iso é fundamental para que as cousas salgan ben. Nada, animaros a seguir traballando, igual ou máis <laughs> do que traballasteis hasta agora, para que se consolide o rally. E nada máis, desearos que teñades as magníficas cun clima, unha temperatura como a de hoxe, por exemplo, que sería estupendo. Pero bueno, a ver si lo de os ovos, <laughs> as menitas Santa Clara fan efecto. Nada máis, simplemente enhoraboa a todos. Bueno, ahora que nos diga o presidente da Federación, Troitiño, que supuxo para el así unha proba nova, así unha proba nova no campeonato. Bueno, bos días a todos e a todas. O que o ano pasado había xente que nos criticaba, que decía como unha proba o primeiro ano que se celebra pode ser a mellor do campeonato. Pois o que ten claro esta noraboa polo haber feito tan ben e que xa teñades este nivel organizativo igual que fixestes o ano pasado, non? Pois é todo un orgullo, ademais esta zona que non tiñamos ningún tipo de probas, pois nada, simplemente darlle un pequeno á Policía Municipal <laughs> decir que o deporte do motor nós temos que loitar porque non sexa así, eh? O deporte do motor ao final é un deporte máis, e nós temos é unha cousa que non me gusta moito oír por aí, non? Que está mal visto o deporte do motor. Darlle as gracias á comunidade de Montes porque a verdade é que nesta zona pois é unha maravilla, porque todos sabemos como funcionan a veces as comunidades de montes, que pensan en eles e tampouco pensan no ben que poden xerarlle a unha comarca ou a un concello, como é neste caso Tomiño, non? Entonces, darlle as gracias por toda esa colaboración e por, en certo modo, casi ser parte da organización. Ao Ayuntamiento, pois, tamén gracias por colaborar ca proba, a Diputación igual, aunque non están aquí. A Xunta de Galicia, pois, teño que darlle unhas gracias especiales e creo que teño que darlles en nome de todos, non solamente da Federación. Eu creo que este ano tuveron un trato especial con nós, o que eu reuníme con Xosé Ramón en Vigo un día e dixenlle tes que botarnos unha man, e creo que os frutos están aí. Gracias, José Ramón, por escoitarnos. Proba delo é que, como vistes, pois hai unhas axudas especiais este ano para o automobilismo e que, bueno, que temos que agradecerllo, non? Incluso para os deportistas, pois tamén vai haber pequenas axudas. Pensamos que esa é a línea que temos que seguir e creo que hai un compromiso firme da Xunta de Galicia e agradecémoslle de todo o corazón, non? Ahora só estoulle pedindo ese circuito de velocidade. Xa estuve co conselleiro e a José Ramón tamén llo dixen, creo que é o que nos queda por conseguir e creo que a Xunta de Galicia ten que apostar por ese circuito de velocidade, sexa donde sexa, pero que sea en Galicia. Nada, que todo saia moi ben e gracias por invitarme a este acto. Bueno, ahora Ramoudete, a ver que nos comente el. Bueno, alcaldesa, moitas grazas por invitarnos, por facer de anfitriona en un acto importante, y me vais a permitir que veo que aquí hay un trabajo en equipo extraordinario y quiero empezar por el maestro de ceremonias, Fernando. Tú ahora porque te dedicas al automovilismo, pero debiste jugar al fútbol de medio, de central o de medio, o en el medio campo, repartiendo juego, Ha repartido juego para todos. Entonces, gracias alcaldesa, gracias directora territorial, no es habitual, pero hoy está aquí, acompaña. Digo no es habitual porque quiero deciros que todos los fines de semana, puede haber entre 2.000 y 3.000 actividades deportivas en Galicia. Entonces, claro, es difícil que podamos llegar a todo y por lo tanto tenemos que repartirnos. Y que hoy yo esté aquí, pues obedece a muchas cosas. Bueno, pues, aunque paso por Tomiño, pues tengo algunas relaciones de amistad en Tomiño. Yo soy más de Rosal. A ser do Gargallo, non sei si está entre o Rosal e entre o Miño. xa que a parte máis bonita de Serra do Gargallo, que é o niño do Corvo, é do Rosal. É do Rosal. E o Cabezo Gordo tamén. Bueno, en todo caso, quiero deciros que estoy encantado de estar aquí. La primera le dejé hablar a todo el mérito para que fuera el mejor rally mix del campeonato, así que dije, pues en la segunda edición tengo que estar. Además, aprovechando que es festivo hoy en Vigo, que es la Reconquista, pues entonces dije, tengo que estar. Bueno, Toño, por supuesto, presidente de la federación. Yo creo que algunos datos que ya se han dado aquí, habéis hablado de todo, pero yo los puedo corroborar. Gracias por tu trabajo y por lo que estáis haciendo. Figueras, máis que un viño va ser unha comida, por o tempo que la vamos a falar todos aquí, pero bueno, iremos, aproveitaremos ese viño. Fechi decía que todo lo contrario, Fechi, el deporte, yo creo que lo que bien hecho, cada uno sabe sus limitaciones. Del motor, que tiene algunos riesgos, pero yo creo que es bueno para todos, incluso para la economía, como ha demostrado las últimas cuentas satélites del deporte que tiene Galicia, ha demostrado que tienen un porcentaje importante en el PIB. Probablemente autónoma, por cierto, que tiene cuentas satélites del deporte. Estamos hablando de ingresos directos e indirectos, y cuando acabemos las cuentas satélite del turismo, que serán los inducidos, nos daremos cuenta de cómo hay eventos especiales que mueven la economía precisamente por la cantidad de gente de turismo que arrastran, ¿no? Pero bueno, policía local, concejal de deportes, presidente de la escudería, Víctor y Celia como representantes de la comunidad. En este caso, que no son arriesgadas, todo lo contrario. Y Yo que os quiero decir, que os quiero decir algunas reflexiones para que tengáis alguna información, aprovechando que hacía muchísimos años que no venía, que no me invitabais aquí, pues voy a aprovecharlo, ¿no? Hemos cerrado el año 24 siendo el deporte gallego un referente a nivel, yo diría, nacional e internacional. Mira, justamente antes de ayer hicimos las distinciones al mérito deportivo del año 24. Entregábamos 99 distinciones con decoraciones en el Teatro Principal de Orense, y los que hablaban en nombre de todos pues eran nada más y nada que Támara Etxegoien y Javier Gómez Noya, dos deportistas de modalidades diferentes, pero que han sido medallistas olímpicos, que han sido campeones del mundo. Eso era en la cúspide del deporte gallego, pero por abajo pues premiábamos a un montón de gente, pues a Juan Rodríguez aquí de Rosal, que 40 años dedicado al guardés, y a tantísima y tantísima gente que ha hecho posible, gracias a su trayectoria y dedicación, pues que el deporte gallego hoy sea un referente, insisto, a nivel nacional e internacional. Y por eso también yo os quiero agradecer a todos los que hacéis posible, porque hoy también el automovilismo gallego es un referente a nivel nacional e internacional. Yo os puedo decir que el año 24 acabamos con 320.000 licencias federadas. Eso uno tiene que hacer un simple cálculo matemático para darse cuenta que estamos hablando casi de un 12% de la población gallega que tiene una licencia federada. Eso supone 3 o 4 puntos más que el resto, que la media de España. Tengo que deciros que las licencias femeninas son casi el 30%, exactamente llegan al 31% de esas licencias, el 31% de esas licencias federadas son femeninas, por lo tanto 3 de cada 10 en Galicia. En España es una de cada 4 o 4 de cada 10, por lo tanto yo creo que ahí también superamos con creces. Y en el deporte de alto nivel, ¿qué os voy a decir? En el deporte de alto nivel, desde los datos que tenemos en el año 9, que eran 300 deportistas de alto nivel, hemos cerrado el 24 con 1.500 deportistas de alto nivel. Se nos ha quedado pequeño Galicia y desde luego se nos ha quedado pequeño el centro de tecnificación de Pontevedra, que es el centro de referencia. Por eso nos hemos volcado, o nos estamos volcando para conseguir que el centro de tecnificación de Pontevedra se convierta en un centro de alto rendimiento a medio largo plazo, y así será. No queremos que nuestros deportistas se tengan que ir. Aunque a alguno sabemos que no le queda más remedio para sacar sus mejores resultados, pues se tienen que emigrar, tienen que emigrar. Pero en todo caso, me gustaría también hacer una pequeña referencia al deporte de base. Sabéis que tenemos un programa, el programa Xogade, que ha llegado a más de 150.000 niños y niñas de centros escolares, edad de 6 a 16. Eso supone que el 60% de la población escolar, escolarizada, obligatoriamente participa en algún programa de la Xunta de Galicia, y a los cuales les pagamos el seguro deportivo, por cierto. Con lo cual, es decir que son datos para no aburriros, pero que hacen ver que somos referencia a nivel nacional e internacional. Y decía lo del automovilismo porque evidentemente ya me gustaría estar en todas las presentaciones de los rallies o en todos los rallies. Es imposible porque Galicia es una potencia polideportiva y me toca repartirnos y ir a muchos sitios y a todos no podemos, pero más de 50 pruebas, 40 y tantos del calendario gallego, nunca antes había habido tantos, y esto es gracias al nuevo equipo de la federación, 44 he contado, 9 de asfalto, 9 de slalom, el 7 de montaña, en todas las disciplinas posibles. Tenemos 10 pruebas en el campeonato nacional. Yo no sé si ninguna otra comunidad autónoma tiene tantas pruebas en el campeonato nacional, 2 en la Supercopa, en el supercampeonato, que es el Rally de Orense de Rías Baixas, pero otros en el Campeonato de España actual, en el Campeonato de Montaña, en el autocross, es decir, hasta 10 pruebas en el Campeonato Nacional, que se dice pronto. Y luego, como decía Toño, que también me gusta decirlo, damos algunas ayudas individuales. Es verdad que tienen que ser en casos muy, muy especiales, porque, insisto, no podríamos ayudar a los 320.000 gallegos y gallegas que tienen licencia, es imposible. Pero en el caso del mundo del motor, que sabéis que es un deporte caro, pues damos algunas ayudas. Y hoy Leía, Toño, y aparte que me hablabas de Aroa y que se ha metido en la academia, hoy casualmente, y que lo habrás visto, o quizá fue ayer que lo leí, Cristian Costoya, es un piloto de cars, de karting, que es de Silleda, al que le ayudamos hace 2 o 3 años, pues va a competir en el Campeonato de Europa nuevamente de kartings, pero es que está el cuarto en el ranking mundial. Cristian Costoya de Silleda está el cuarto en el ranking mundial. Esperamos que algún día, probablemente antes que tengamos un circuito de velocidad en Galicia, pues tengamos a uno piloto que nos deja quedar bien. El apoyo nuestro es indudable, ya lo ha dicho Toño, nos cuesta mucho. Este año entendíamos que teníamos que hacer un esfuerzo mayor y ha sido un esfuerzo importante. Y yo esta mañana hacía el resumen de lo que supone las cifras económicas del año 25 y en términos generales hemos subido un 40%. Es decir, de los 300.000 euros que dedicábamos directamente a los eventos de todo tipo, los gallegos y los nacionales y a los deportistas, estamos ya cerca de los 400.000. Es una cuantía pues, importantísima. Ojalá pudiéramos crecer ese porcentaje en el presupuesto de la Xunta, no es posible, y en el deportes tampoco, pero yo te agradezco, Toño, que valores el esfuerzo que estamos haciendo. Sí hay que decir que el mundo del motor, pues si tenemos una licencia de cada 3 femenina, en el mundo del motor esto baja y bastante. Es un mundo probablemente, como decía Lara, le decía, sobre todo los chicos, ¿no? Esfuerzo hacemos, hay un 13% de licencias femeninas, se nos antoja pocas, sobre todo con pilotos, pero seguro que el trabajo y la visibilidad de todas estas competiciones seguro que va animando a cada vez más deportistas, ¿no? Y yo quiero acabar pues haciendo, lógicamente, un llamamiento a la seguridad. Necesitamos un deporte en paz, igualitario, en este caso seguro, y en el mundo del motor es importantísimo que agradeceros primero a las fuerzas y cuerpos y policías locales vuestro trabajo y el resto de los aficionados aquí y en todos ese juego limpio, fair play, respetar las normas, respetar al adversario y, por supuesto, respetarnos a nosotros mismos, que es lo que más podemos hacer para conservar y que podamos seguir viniendo a las competiciones que espero que el año que viene volváis a ser elegidos mejor Rally Mix de Galicia y podemos volver a estar aquí, si no en la entrega de premios y en la presentación. Así que enhorabuena a todos. Bueno, no sé si quere Sandra decir algo máis ou pasamos a hacer una foto fuera y nos vamos enfrente a donde están los coches, no vaya a ser que nos fríen mucho los percebes. Esa é unha gran expectativa. Nada, rematamos agradecendo a todos as súas intervencións, ao secretario para o Deporte Lete, dicirlle que está sempre convidada a Tomiño, que a porta está aberta, que pode vir sempre que queira. De feito, bueno, vamos a Rubén recolle o guante e vamos a solicitarlle xa unha cita porque temos un proxecto moi interesante. E a todos vos, insistir na seguridade, que me gustou como remataba aquí o secretario xeral. Si algo foi un éxito da proba do ano pasado, máis alá de que levarades o premio ao mellor Rally Mix, que está moi ben, foi o tema da seguridade, que non hubo ningún incidente. Para nós é moi importante. Estamos volcados, a Policía Local, Protección Civil está volcado ca seguridade na proba, pero tamén nos entornos da proba. Xa sei que non somos responsables dos entornos da proba, pero todos debemos difundir que a seguridade é un dos obxectivos importantes que ten esta proba. Que así sexa, que sexa un éxito, que teñamos bo tempo e a disfrutala. Moitas grazas. Ahora con lo todo virtual, poñemos Circuito de velocidad se me lleva todo. A ver, nos ponemos todos. Haz el favor, irmos colocándonos aí. Ah, vale. Sonreír. Sí, sobre todo estando Lorenzo de frente. ¿Dónde hai que firmar? Pasada general, a la derecha y a la izquierda. A la derecha y a la izquierda. Como tocando un lado. Claro, que se frían los pinchos. Vale, está. Que no despidas. Vamos, entonces.